O Entroido Ribeirao visita Cantabria. O día 11 de febreiro, Volantes, Peliqueiros e Mecos percorrerán Potes, onde xunta outros grupos ancestrais de carnaval, onde se reunirán nesta vila, participarán nun simposium. Será a primeira vez que o Entroido Ribeirao sae de Galicia. Vamos como convidados, xuntamente con o Entroido de Potes, de Cantabria, e outro Entroido de Navarra. Enseñarlles un pouquiño que é o noso, e bueno, tamén ver o que teñen iles. Como nota moi curiosa, vai ser a primeira vez que o Entroido Ribeirao concretamente salga de Galicia. Ah, moi boa noticia. Sí, contactaron con nós, parece que a través de internet e de informacións tiñan algo noso, e bueno, contactaron con nós, e bueno, penso que vai ser unha experiencia a nivel personal e de xente impresionante, e bueno, e a raíz de eso, pues esperamos que bueno, que se nos coñece un poquinho máis lexos. Viaxarán con todo o material, incluso tentarán levar as cabras e o carro. De feito, xa están preparando todo para deixar o Entroido Ribeirao nun pabillón moi alto. Nervios xa debe ser a experiencia o deso de traballar directamente, non, o que si é unha responsabilidade. O que temos moi claro que o viaxe a Cantabria representamos o Entroido, e entonces como tal, pois temos que lucilo. Algo que seguramente farán magníficamente, como soen facelo sempre. Pero non só traballan na viaxe a Cantabria, porque xa estamos ás portas do Entroido, e sobre todo do Entroido Ribeirao en Santiago de Arriba, que este ano dará comezo o día 5 de febreiro, domingo Corredoiro. Seguirá o día 12, domingo Lamedoiro, para dar paso ao domingo do Entroido, rematando o martes 21 en Chantada. Aínda que o programa está sen pechar, xa son fixas as charangas e gaiteiros. Básicamente, pois vai ser o terceiro domingo, teremos a charanga, como a todos os anos. Os outros domingos e martes teremos os gaiteiros que veñen os amigos nosos de Vigo, os de Iquillos da Culá, que bueno, xa nos acompañaron o ano pasado. E bueno, a ver se damos concretado e cerrado pois algún tema máis, entonces vos informaría encantado do tema. E así lle lo faremos saber a vostedes, con horarios e actividades que se levarán a cabo durante o tempo do Entroido na parroquia Chantadina de Santiago de Arriba.